Se Mahoma non pode ir á montaña por mor das restriccións sanitarias, a montaña vai a Mahoma. O alumnado do Obradoiro de Hostalaría do Salnés vai se embarcar nunha xira comarcal con show cookies nos que amosarán o seu traballo. Pensamos en si non poden acudir aquí as persoas a ver que traballo facemos e degustar as nosas elaboracións, ser nós os que salgan á calle. A súa idea é percorrer a xeografía do Salnés facendo paradas en lugares emblemáticos, entre eles lonxas e portos. Temos espacios de litoral moi diversos, moi bonitos, e centrámonos un pouquiño no que son os portos, as lonxas, pero tamén queremos dar cabida ao que é interior, aos nosos concellos da mancomunidade, como pode ser Meis, Meaño. Porque sexa da costa ou do interior, en cada lugar hai algo especial que levar á boca. Iso sí, en cada caso, o prato reinventarase co toque propio do Obradoiro. En función do lugar que nos encontremos, tanto pode ser no rural, no interior, como na costa, cos distintas cofradías, pois nada, pois saber que peixes ou que mariscos podemos elaborar, ou se estamos no interior, pois mirar con que carne, con que legume, o sea, é un poquinho a idea que tenemos. Ademais, queren maridar as súas creacións con propostas moi orixinais. Igual nos decantamos más por hacer algún cóctel fácil, que también la gente pueda, ¿sabes? Luego hacerlo en casa, buscar cosas fáciles que la gente le sea fácil luego de hacérselo en casa y apropiárselo, por decirlo de alguna manera, que podamos transmitirle cómo se hacen. Para levar a cabo esta xira gastronómica, no Obradoiro van preparar un espazo móvil con pantallas para que o público poida seguir a elaboración dos pratos. Montar unha pequena carpa, e ao mesmo tempo dentro desa carpa pois que haxa unha instalación cunha cámara donde o público asistente poida ver como se están desarrollando as elaboracións, e despois tamén vamos a proyectar a receta, porque nun primeiro momento pensamos en entregala en papel, pero bueno, todas as precaucións son poucas, entonces que lle permita pois sacar unha foto co móvil da receta dos produtos que estamos elaborando. A actividade está pensada para un público aberto, a súa intención é arrancar o percorrido pola comarca en canto as restriccións sanitarias o permitan, e entre as paradas que xa teñen en mente, Sanxenxo, Portonovo, O Grove, Cambados, Vilanova, Vilaxoán, Vilagarcía, Meaño, Meis e Ribadumia.